Chegará un momento no que nos quedemos en foguetes nas festas. Cada vez son máis as comisións que piden cada vez menos polo prexuízo que causan os animais, pero tamén a moitos colectivos de persoas vulnerables. Cada vez son máis as comisións de festas que deciden reducir ou eliminar a pólvora das celebracións. Un dos últimos en tomar esta decisión foi o barrio dos Duráns, en Vilagarcía de Arousa, entre outros motivos pola crecente demanda da veciñanza de ter unha maior consideración coas mascotas. Así nos lo explicou Norberto, o presidente desta comisión de festas. Dos tienen animales, luego mucha gente protestaba por cuando hacemos las fiestas que tienen niños con autismo, hay niños con personas dependientes, gente mayor y bueno, al final hoy en día que es un poco de relevancia el tema de las copas, porque todas las redes sociales con todo. O son dos foguetes resulta especialmente molesto para persoas con sensibilidade auditiva, nenos, persoas maiores ou quen presenta condicións como autismo. Tiña unha cadeliña que morreu. Cando había fuegos, subíase nunha cama temblaba e a veces lle daban ataques epilépticos. A min pareceme unha tontería porque é gastar diñeiro que fai falta para moitas cousas máis importantes, como por exemplo xente que está pasando necesidades. Eses foguetes eu creo que non son necesarios para que un este feliz e teña festa. Porque os fogos provocan estrés, aumentando a desaparición de cans que escapan con pánico. En xaneiro deste ano, o termómetro deulle voz a Jacobo. A súa cadela Mati fuxiu o día de fin de ano polo ruido dos petardos. Botaron petardos, fixeron derrapes, ruidos, estruendos e todo isto, e a nosa cadela, pois, perdeu a cabeza, saltou un muro de 1,80 m, 2 metros máis menos, e non sabemos nada máis dela. Pero como opinións hai para todos os gustos, hai quen defende o valor simbólico dos foguetes. Toda a vida se botaron os fuegos. Unha festa sin bombar non é festa. Se hai medidas de seguridade suficientes, pois que, bueno, que algo de fuego está ben, porque para iso son as festas. Con todo, este cambio de tendencia tamén podería acabar tendo impacto no sector da pirotecnia, porque estamos ante o inicio dun novo modelo de festas populares. Campo da festa. Un sector con tanto arraigo aquí na nosa comunidade, o da pirotecnia. De feito, a unha pirotecnia imoslle preguntar directamente, querida Belén, notan eles este cambio de tendencia? Pois a verdade é que sí, que están notando que está baixando a demanda deste tipo de pirotecnia, pero para que nos fale moi ben deste tema, pois temos aquí a Santi, que é o propietario desta pirotecnia na que estamos agora mesmo. Santi, está delo notando, non? Nas comisións de festa, sobre todo. Estamos notando un pouquiño, moi pouco de momento, pero a tendencia é a máis, porque cada vez hai máis animales, máis xente que enferma desas cousas, e entonces, pois, bueno, hai que ir adaptándose. Estades preocupados como estades levando isto a cabo aquí na pirotecnia? Nada, cada vez estamos tendo máis artificios silenciosos, máis colorido, a xente prefiere máis color e menos ruido. En todo caso, bueno, as festas do patrón sempre hai que botar un pouquiño de fuegos. E que crees que se debe? Só polo tema de que molestan ou tamén que é un pouco cuestión de diñeiro, que as comisións ao mellor teñen menos cartos e prefiren prescindir? É un pouquiño de todo. Os cartos, lógicamente, suelen ir a menos, entonces matan dous páxaros dun tiro. Botan menos fuegos e quedan ben. Pero, bueno, a tendencia é que a xente quere menos ruido. Pero vos estades xa adaptando, de feito, aquí estas cousiñas que temos son todas sen ruido. Explícame un pouquiño que tedes. Temos fontes de chispas, temos candelas, fuego frío, son cousas que podes facer unha festa preciosa e sin facer barullo, o sea, ben con todo o mundo. Incluso baterías de fuegos artificiales, sin problema. E así, pois, todos contentos, porque seguimos tendo pois eses fogos, non hai ruído. E vos, pois, tamén seguides vendendo, que é importante. Bueno, iso é moi importante, sí. Mira, este, por exemplo, daqui, en que consiste? Isto chamase un fuego frío. Isto é para as bodas, para unha celebración, encender unha mecha, salen uns chorros de fuego que non queiman, nin fan ruído, queda precioso sin facer nada de ruído. Estes dixíasme que tamén están moi de moda? Sí, estes tamén, todos estes tipos de fontes están moi de moda, sobre todo en Navidades e cumpleanos véndense moitísimo, pero, bueno, hai que diferenciar un pouquiño isto do que son as festas. As festas poden levar algo desto, pero, máis que nada, levan un pouquiño das bombas das festas. Sí, que son esas que vemos aí atrás. Mira, esta se me min ocurrindo, eu teño unha amiga que está embarazada e quere facer agora pois o do revelación de sexo, hai algo que pode levar sen ruido. Unha batería de fume, solamente fai un chisquiño de ruido cando sale para arriba, sale fume rosa se vai ser nena, ou fume azul se vai ser neno. Con isto quedas estupendamente e non fa ruido.
Pois moitísimas gracias, compañeiros. Lévome isto. E xa acabades de oír aquí a Santi, as comisións de festas cada vez prefiren fogos que non fajan ruido.